Ola a todos, que tal? A miña proposta de actividades respecto ao conto que estamos a traballar vai ser a simetría. A simetría divide un obxecto en dúas partes totalmente iguais, partindo de unha liña que pasa pola metade xusto pola metade dese obxecto. Entonces, obtemos as dúas partes a ambos lados, ao lado dereito e ao lado esquerdo, que coinciden exactamente. Nós vamos traballar a simetría tendo en conta a folla onde nace, onde está o ovo, onde nace o noso vermiño, e logo as distintas etapas da vida do verme hasta convertirse en bolboreta. Para iso vamos necesitar uns folios. Eu teño folios de colores e folios blancos. Se vos non tedes de colores non pasa nada porque despois podedelos colorear. Ademais vamos precisar outros materiais porque vamos utilizar distintas técnicas. Vai ser o pegamento, vamos utilizar as tixeiras e tamén témperas. Pero iso é porque vamos utilizar diferentes técnicas para que seña un pouco máis divertido a facer distintas simetrías. O primeiro que vamos facer é a simetría da folla onde está o oviño, onde nace a eiruga. Entón, para iso precisamos, eu vou utilizar un folio de color verde, vos, se tedes verde ben, e se non de outro color, e se non blanco. O que temos que facer é doblar o folio pola metade e que nos coincidan xusto as esquiniñas perfectamente. Temos o folio doblado pola metade e agora o seguinte que teño que facer é debuxar a metade da silueta da folla. Vou utilizar un rotulador e fixándome que o faigo por onde está doblado o papel, vale? Non pola parte que queda separada, senón por onde está doblado, debuxo a folla, a silueta da metade da folla. E agora, collo a tixeira, e teño que recortar pola raya. Con moito cuidadiño. Vades vendo? Ben, agora só me queda desdoblar, desplegar e vedes como as dúas partes da folla son totalmente iguais. Se hai o folio aquí queda a silueta. Agora, o seguinte que vamos facer, a seguinte simetría vai ser a da eiruga. Eu vou utilizar un folio de cor amarela e vou utilizar tamén, neste caso, é un folio recortado en cachiños máis pequenos, porque vou dibuixar uns círculos e coa simetría do círculo compoñer o corpo da eiruga tamén simétricamente. Entón, eu vou utilizar 5, 1, 2, 3, 4, 5, porque vou facer un círculo para a cabeza e 4 círculos para o corpo. Fixadevos, eu vou nos juntar así e con un tapón que tiñades pola casa, facemos a silueta do círculo. E agora, así tamén todos xuntiños, con moito cuidado de que non se me movan, vou recortar o círculo. Se vos resulta moi difícil facelo así, podedelo facer un por un. Vades dibuixando un círculo, recortando un círculo, dibuixando outro, e así hasta obter o número de círculos que queirades emplear. Fai así porque acabamos antes, vale? Entón, agora que teño os círculos, vounos facer doblar pola metade tamén todos xuntos. Vosotros, se non queredes facelo así, queredes facelo de un en un, o mismo de antes, vale? Bien. Xa están os círculos simétricamente recortados. E agora, para compoñer aquí a eiruga, para que me vaya tamén simétricamente, totalmente simétrica, doblo de novo o folio pola metade, que me coincidan as esquiniñas, vale? Xa teño o folio doblado, quedame ben a marca, agora desplego e vou ir pegando aquí ambas partes do círculo. Necesito pegamento, primeiro faigolle a cabeza, entón pego a metade hacia arriba e agora a outra metade hacia baixo. E así xa vou ter a cabeza
da eiruga totalmente simétrica. Agora vou coas partes do corpo. E agora quedame o último xa, Pego arriba e pego abaixo. E vades ver como teño a eiruga totalmente simétrica no folio. Vamos facer agora o casulo, o capullo. Para iso vamos utilizar, eu vou utilizar un folio de color laranxa, vou no doblar pola metade, vou utilizar a técnica máis habitual que vos expliquei ao principio, como fixamos a folla, acordades como era? Doblábamos o folio pola metade, que coincidan ben as esquinas, e por donde teño a doblez é por donde faigo a silueta do debuxo do que eu quero facer. Debuxo unha silueta que simula o casulo donde está escondidiña a nosa eiruga. Vedes? Pois agora recorto. Acordadesvos, desde que debuxo a silueta teño que recortar pola raya fixándome de que esteña ben debuxado onde está a doblez do folio. Ben, xa está o casulo. Agora vamos facer a última fase da nosa eiruga, cando se convierte en bolboreta. Vamos utilizar un folio blanco, en este caso a simetría, vamos a traballar con témpera de colores. Eu vou utilizar azul, vermello e negro. Utilizo folio de color blanco porque estes colores destacan moito máis. Entón, como a sempre, o primeiro que teño que facer é doblar o folio. Neste caso, unha vez que teño o folio doblado, teño que abrilo de novo e vou traballar aquí dentro. Vou colorear con témpera. Entón, o primeiro que faigo é a metade da cabeza e do corpo da bolboreta. Vou facer iso con color negro. Faigo a metade da cabeza, metade dun círculo e a metade do corpo. E desde que lle faigo máis ou menos así o dibuixo, coloreo por dentro coa témpera. Agora voulle facer unha das aliñas, voulle facer unha ala de color azul. Tamén primeiro faigo como o dibuixo da ala, porque así é máis fácil, agora relleno por dentro, de color azul, e agora voulle facer a outra aliña de color rojo, de color vermello. Agora, o que temos que facer é diferente que nas outras ocasións. Vamos doblar o folio, pero vámoslo doblar hacia dentro. Coinciden as esquinas, damosles así uns toques. Bueno, máis ou menos. Do que se trata de que vexades de que desta maneira obtemos a parte simétrica das dúas alas e do corpo da bolboreta no outro lado, simplemente con témpera e con unha técnica distinta que é a estampación. E este é o resultado das distintas técnicas de simetría que utilizamos para traballar o ciclo da vida da eiruga hasta convertirse en bolboreta. Ben, espero que vos gustasen estes traballiños sobre a simetría, que practiquedes moito e, ademais de facelo como fixamos nós, con a etapa, co ciclo vital da eiruga, podedes facelo con outros elementos que aparecen no conto, como por exemplo a mazá, a pera e outras moitas cousas que se vos ocurran. O importante é que vos animedes a practicar. Un besiño. Chao!